A Feira do Viño do Ribeiro ano 2026, unha feira que co paso do tempo vai ser bicentenaria algún día e agora mesmo vai camiño do centenario. Xa son máis de 60 edicións, unha feira que xa sabe o que é vivir no século XX e no século XXI. Temos con nós a don Enrique Nogueira Ferradás, director de banca, xogador do Pontevedra no seu día, presidente do Ribadavia Atlético e no seu día presidente do Club Artístico de Ribadavia. Unha auténtica eminencia na capital do Ribeiro que nos pode falar da Feira do Viño de primeira man. Don Enrique, antes de nada, moi bo día. Buenos días. Moi bo día. Estamos hoxe para falar de viño, do Viño do Ribeiro, e falar de como era aquela feira dos anos 60 a esta feira que actualidade. Contenos un pouco, así rapidamente, como eran esas feiras ao principio, anos 60. Bueno, as feiras naquele entonces chegaban a ser, inclusive se cuadra, un pouquiño algo delicadas, porque a xente metíase moito no viño e había moitas borracheiras así ao principio e cousa por estilo. Inclusive nun ano tuveran que vir os geos pois para poñer unha orde e algo por estilo, porque había cousas que era imposible controlalas pola parte da Guardia Civil ou ano. Pero, bueno, todo se foi mellorando e, afortunadamente, pois, hoxe vémonos nunha comparación da primeiras feiras do viño a verlas agora, estas que estamos agora, pois hai unha diferencia muchísima, porque hai unha calidad moito mellor en viños, en organización, quer dicir, por exemplo, que a cuestión é que a melloría está ben feita e además é moi grande con relación ás primeiras feiras. Tendo razón, don Enrique Nogueira Ferradás, falamos, dicíamolo outro día, cando unha cousa é gratis como que non se valora, pero ahora que chega a xente e vemos que está chea de xente, público de calidade, público que valora o viño do Ribeiro e público que valora estas instalacións. Falando das instalacións, unha das novidades para este ano, aparte do tema da comunicación, de ser unha feira inclusiva en linguaxe de signos, vemos, don Enrique, que temos unha carpa fantástica que nos vai axudar moito a mellorala, que sí? Magnífica, magnífica. Gracias a ela, aunque chova un pouco, podemos aguantalo, Agora a xente pode vir tranquila que temos unha carpa enorme, por un lado 700 metros cuadrados, por outra banda, se contamos esta parte de aquí, falaríamos de máis de 1000 metros cuadrados de carpa para o sol e para a choiva, porque, don Enrique, tomar un viño ao sol tampouco apetece moito aquí en Ribadavia, hai que taparse. No, claro que non, sí, é verdad. Millor que eu quería mellor o sol que non estuvera chovendo, non que tuveramos que estar á sombra, pero hai que coller o tempo como queira e como poida vir. Xa por último, don Enrique, vamos a facer unha invitación a toda a xente que se queira chegar nesta última xornada de domingo 3 de maio da Feira do Viño do Ribeiro. Aquí unha invitación en vivo e en directo. Unha invitación, convidamos a xente a que veña, verdade? Faremos un brindis, verdade? Hombre, nos aquí queremos que veña moita xente, que veña animada e que sepa que vai a encontrar un viño de gusto e de valor e de calidade. Viño de calidade, con xente de calidade como don Enrique Nogueira Ferradás, o cal lle damos moitas gracias por atender os micrófonos de Si Radio Ourense, a Porta de Galicia, cando continuamos nesta 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro.